Esta mañá retomábase a actividade marisqueira na ría Noiesa, despois de que o Intecmar decidira a última hora de onte levantar o peche preventivo que impediu ir ao mar na xornada de onte luns. O peche cautelar foi porque entrou-nos a amnésica, a toxina amnésica, o xoves, cerrou o Intermar e despois, o luns mandamos outra proba a Intermar, dou millor e hoxe fomos ao mar. Moito mellor, non? A xente tiña gana de ir ao mar, fomos, ojalá que non veña máis. O patrón maior referiuse a que non está a ser un ano bo para o sector. Hai que aguantar este ano así, ganando un xornal, un ano do olvidar, non? Entre a pandemia, toxinas, que hai menos que outros anos, pois ganar un xornal e na máis. A vindeira semana o Pósito Noiés ten previsto abrir o Banco da Misela, no que teñen postas todas as esperanzas desta campaña. A Misela vamos a abrir o día 2 de novembro, ojalá que non entre a toxina, e aí sí que os primeiros días vanse coller os topes de berberecho, pero a un barco igual non cae ben e non nos colle, pero hai berberecho grande para aí varias semanas, vai para a conserva, e ver se vale ben. 2 ou 3 semanas se limpian, por así dicirlo, xa non queda ningún. Vai haber barcos que non van coller o tope, pero, habría que abrir, porque ven aí novembro, as conserveras tamén, parece que teñen gana de que abranos aí abaixo un pouco, e vamos a abrir, por lo menos quitar o máis grande, a ver se vai para a conserva máis ben, e vale algo.